pesaxe e a entrega de trofeos. Quen gaña, quen non gaña? Como é este concurso? Para aqueles que non estén Bueno, moi no eso, rollo. o escalo é unha especie invasora que temos no río, non? Sí. É moi fácil de pescar, eso vai por peso, Vale. non? De feito, non hai ni medida ni tamaño. Pódese pescar a cantidad que queira cantidade que se queira. e a medida que se queira. Perfecto. Eso vai por, chegamos ali, facemos o pesaje, e o que máis pese, pois será o que O gañador. o gañador, non? De feito, Hai varias categorías ou simplemente por idades, non? No, vai por categorías. Por Temos categorías, a eso. categoría de juveniles, Vale, a de damas, perfecto. podes ir por parexas ou individuales. Ou individuales. Son as 4 categorías que temos. Vale, moi ben. E despois xa ese xantardo que estábamos a falar que como hai xa tanta comida como houbo ano pasado, espectacular. Bueno, este ano, igual ou mellor. Con Juan Guerra. Juan Guerra, Hai que reservar, non? Vamos a ver. Para o xantar, o mellor. Mellor para ir no noso grupo é reservar no noso grupo. Depois tamén hai quen vai por libre, Vale. porque non hai problema ningún por ir por libre. Pero, bueno, de todas as maneiras, este ano, estamos nos 180 e vamos chegar tranquilamente aos 200 no que é o grupo da Venatoria. Fundada a Venatoria en 1932. Aí estamos. Sí, Unha das festas que, como digo, para o ano que ven, 50 anos, Efectivamente. que algunha festa sí que hai en Galicia que ten 50 medio século de historia, pero bueno, é das importantes Efectivamente, en tradición, non? moitos case non saben eso, pero sí que, bueno, se collemos unha rotonda un pouco amplia, non hai tantas festas aquí nesta rotonda que chegan aos 50 anos. Non estamos aí ao límite, non? Festas como a do Viño, que son moi importantes, Sí. como a da Troita de Sigüeiro, Sí, tamén. a do Champiñón de Órdenes, pois non chegan eses 50 anos que estamos nós aí ao límite. Sí. A da Arzúa sí, a a das do Arzúa estamos aí, Aroqueixo. sí, posiblemente teña un ano máis que nós, Sí. pero estamos aí. Por lo tanto, a festa do escalo, pois aí estamos nesa cifra mágica que, bueno, por o ano contaremos de chegar a ese 50 anos de historia. Bueno, pois este é o percorrido con moita xente que bota unha man, porque esta é unha festa de moita colaboración, non? Para Sí, que saia efectivamente. adiante. Cada vez se nos están xuntando máis xente que nos está botando unha man, no cal teño que agradecer. Non vou dar nomes porque sería Sí, bueno, son un montón. injusto porque non me vai quedar algún atrás. Vou amosar aquí. Pero hai xente e casas colaboradores que están aí ao pé noso e así que eso hai que agradecer yo sempre, vamos. Aí están, estou amosando, aí todas as marcas, todas as que Outra cosa que tamén colaboran. quería dicir que non me podo olvidar da colaboración que temos dos concellos, tanto do Concello de Santiago como do Concello de Porque Trazo. Chayán está aí no límite entre Santiago e Trazo. Aí... Exactamente, estamos aí, nós somos os que organizamos. Teño que agradecerlle, como non, ao Concello de Trazo, neste caso a alcaldesa Fina Suárez, por deixarnos utilizar unha vez máis a súa zona, o seu territorio. Pois non berre moito Fina Suárez porque nuns minutos vai estar aquí, Pois non podo falar mal entonces. Pero colabora, tanto Colabora, o Concello sí, de Santiago polo como... Concello de Santiago, pois, eso, aí están metidas dentro da festa do Apóstol, apoiándonos ao máximo. E tamén teño que dicir outra cosa, por ser valientes a cruzar o puente por outro lado, por o lado de Chayán. Neste caso, pois, tamén eu teño que agradecer moitísimo aos do Concello de Santiago por estar aí empuxando por esta festa. É unha zona esta de Chayán que lembro que o ano pasado, co seu homólogo, o anterior presidente, colaboradores, o falábamos que quizáis necesitaría un revulsivo maior, unha reforma maior para ter máis atractivo, incluso conexións durante o verán, non? De Santiago con esta área, porque é unha área que moi aproveitable. Efectivamente. Non, Carlos? Vamos, eu acabo de presentarme agora, eu espero que nestes 4 anos, que é o meu objetivo, 4 anos, eu non me presento aquí para votar, non son político, por tanto non quero votar aquí. Votar unha man 4 anos. Exacto, eu creo que ten que haber xente que veña detrás miña, non vou estar aquí toda a vida, pero nestes 4 anos me gustaría darlle unha forma a aquelo. Unha das principales formas era facer unha andaina, unha andaina que é faciliña de facer, moi fácil, bueno, ir por o lado de Santiago, chegar a Pontalbar, cruzar o puente e vir por outro lado. Serían 4 km por un lado, 4 km por outro, moi fácil. Sí. Eso se podría utilizar non só en pleno verano, sino durante todo o ano. Hai moitísima xente que vai ali pasear os cans, polo tanto, eso tería vida todo o ano. Agora mesmo non é o momento que quería dicir, pero sí, co futuro, facer unha especie de lanzadera de autobuses en pleno verano, julio e agosto, para darlle vida àquela zona.
que salían desde a Plaza de Galicia, se baixaran a Challán pois ás 11, regresaran á 1, baixaran ás 4 e volveran ás 9. Creo que é factible, non creo que sea demasiado coste, pero bueno, ahora mismo posiblemente non sea o momento co tema dos autobuses. Pero sí que en esa presidencia, en aras de botar unha man, de dinamizar esta zona, pois podería ser uns bus lanzadeira que vayan e que traian e que acheguen ese espazo natural o conxunto da cidadanía. Eu penso que sí, xunto que sería... coas andainas, que tamén unha... Exactamente, unha vez que te a andaina, meter eso sería moi factible e tería uso, non? Dado que temos ali un chiringuito na playa aquela de Challán, e un pouquinho máis arriba temos un restaurante, por lo tanto, creo que xente maior jubilada pois podría pasar ali perfectamente o día, e sobre todo polos días de semana, que é cando menos actividade hai, non? Perfecto. Pois aí estaremos este domingo na Festa do Escalo, domingo 20 de xullo, 49 concurso de pesca, nada a 50, unha historia longa tamén que ten con a Sociedade de Caza e Pesca a Venatoria de Santiago de Compostela e o seu presidente hoxe, Carlos Rodríguez, que nos acompaña para, eso, repasar que dende primeira hora da mañá xa vai haber movida, xa vai haber ambiente, a partir das 9 o concurso, esa competición deportiva ata 1:20 aproximadamente, ofrendas, música, troula, gastronomía, esa entrega de trofeos. Tamén dende media mañá xa con ambiente de gaiteiros, que eso... Sí, eso xa, a festa está garantizada. A festa está garantizada en das 9 da mañá. Só falta que, bueno, que a xente acuda e estar aí nada máis. Pois vémonos na área recreativa de Chaián, Carlos. Pois ali estaremos a partir das 9 da mañá, un pouco antes nós, e así que eso queda aberto a todo o público que queira. Parabéns a ti e a xente que te acompaña, porque organizar calquera tinglao ten o seu esforzo, eso, que toca disfrutar este... Efectivamente, ten esforzo, compromisos e ás veces pues, petar moitas veces nas mesmas portas das casas colaboradoras non é fácil. Así que tamén yo temos que agradecer moitísimo. Pois sí. Graciñas, vémonos o domingo, Carlos. Moi ben, gracias Álvaro, encantado por estar aquí nesta túa entrevista. Pois vémonos alá e nada, que vaya todo ben. Exactamente, moi ben, gracias.